Bueno, moi boas tardes. Benvidos e benvidas a este programa Ás Bravas, onde imos a falar ou a tratar unha defensa do amor romántico. Tremenda toxiza na que me vou meter e non sei nin por onde comezar, porque hai moitísimos puntos por onde poderíamos comezar. E é que isto é un tema que levo arrastrando todo o ano porque de vez en cando aparecen cousas así polas redes sociais que a unha lle apetece comentar. E hai moitísimos puntos. Pero por que agora? Por que neste preciso momento? E por que un 8M? Bueno, principalmente porque me gusta dar por saco en datas sinaladas. Pero tamén porque ven de estrearse Cumes Borrascosas ou Curutos Treboentos, como anda por aí traducido pola Galipedia. E vin que houbo como unha discusión de se Curutos Treboentos, Wuthering Heights, trata unha historia de amor ou non. E hai moita xente que di que non é unha historia de amor. E outros que din, sí, é unha historia de amor, pero un poquito tóxica. Entonces, deberíamos analizar isto. Outras cousas que vin ao longo do ano e ao longo destos anos é como cada vez que se fala, sobre todo, de teoría feminista, teoría de xénero e teoría de amor dentro do feminismo, anda a xente moi confundida entre tres conceptos que son bastante diferentes, que son amor, sexo e matrimonio. En serio, hai moitísima confusión entre amor e matrimonio. E a min chamame moitísimo a atención, incluso cando hai antropólogos e antropólogas ou sociólogos e sociólogas que nos veñen a dar a chapa sobre este tema e non son capaces de distinguir o que é a institución de matrimonio como contrato e contrato social público e o que é o amor fora de contratos. Por que hai esta confusión? Non o sei, pero incluso persoas que exploran continuamente a filosofía do amor chegan moitas veces a este tipo de confusións. Claro, agora non trouxe ningún exemplo concreto que poidamos comentar, pero polo menos é un tema que hai que deixar no aire. Amor e matrimonio non son o mesmo. O matrimonio é unha institución social que lexitima unha relación amorosa, pero a súa principal finalidade era preservar as herdanzas, a propiedade privada dentro dunha familia, a continuidade familiar, en fin, teoría do patriarcado, incluso dende a definición máis básica de Levi-Strauss de patriarcado como intercambio de mulleres, é dicir, como intercambio de xeradoras de fillos, en fin, que a xente anda moi confundida. E mira, tamén esta cousa depresiva que di a xente de, bueno, a ver, o amor é pura química, que a xente xa o demostrou, a ciencia xa o demostrou, que sí, que xa o demostrou, que xa sabía o romance da rosa no século XIII, o único que cambiou agora é que viñeron uns científicos e puideron medir unhas hormonas en sangue e uns niveis cerebrais, pero a xente xa sabía no século XIII, probablemente antes diso.
E é que no instituto, cando estudas latín, vos non, que sodes todos moi científicos, pero se fostes por letras, como a min, te vais tedes que traducir a Catulo, e tu vais tedes que adicarlle un tempiño a traducir a ver se me estou columpiando e non era de Catulo, espera. O de mil bicos daríache miña lesbia, adicado á súa amante, por exemplo. En filosofía, primeiro examen de filosofía, o banquete de Platón, un tratado sobre o amor, pero claro, un amor que vai dende o máis carnal ao máis elevado e o máis místico. Pero hoxe non imos a falar de mística, porque de mística falamos todo o ano. Hoxe imos a falar de amor carnal, de amor entre parella, non de amor á humanidade, de amor caritativo, de amor ao que lle tens que ter ao teu veciño e aos teus amigos, así, ese corazón de amor libre, hippie, paz, not war, non guerra. Non, imos a falar concretamente de amor e de amor romántico, porque a xente tamén anda moi confundida con estas concepcións. Eu xa estou hasta as narices, hasta os fuciños, hasta os ovarios, porque estar hasta os ovarios é máis que estar ata os testículos, porque os ovarios temos para dentro, hai que meterse ás entrañas, toca moito máis ao fondo, molesta máis. Bueno, non imos facer comparativas de dor, pero xa me entendedes a metáfora. Amor romántico quere decir amor de novela, o amor que forma parte dos dramas de novelas. La romantique, romantisch, o que ven do román, da novela, da narración, eses amores que teñen drama e que serven para contar. Porque ti, como escritor, como persoa que vai entreter un público, a ti non che interesa contar un amor santurrón e aburrido, a ti interesache o drama. Interésache a aprendizaxe a través dos erros dos protagonistas. Interésache ter a xente entretida e non só que aprenda algo, porque a aprendizaxe, a partir do conto, das narracións e das historias, é algo que ás veces non é o principal, simplemente dase, é unha consecuencia de intercambiar ideas e sentires dos seres humanos. Vamos ao puro entretenimento. Entonces ti non queres unha cousa aburridísima, aunque últimamente sí, porque para entender por que triunfa los Bridgerton tamén manda narices, porque a verdade, moito drama aí non hai. Ti sabes que se coñecen no primeiro capítulo, ao final acaban casando. E tampouco hai moita historia por aí, moito drama. Supoño que porque a xente xa está farta de dramas na vida e quere un pouco de lixeireza, de non ter que pensar, de deleitarse un pouco con traxes bonitos e non estar aí pensando isto non é da época da rexencia, pipipi, papapá. Por certo, terribles os libros. Pero por onde comenzamos? Por onde centrarnos? Eu creo que o importante xa o dixen. Romántico refírese a un amor propio dunha novela ou dunha telenovela, que é a transcripción narrativo-visual do que é a novela amorosa. E ten que ter drama. É como se chama? Bueno, da igual. Como as novelas bizantinas, non? Os protagonistas coñécense ao principio e pasan unha serie de aventuras, sepáranse e ao final volven a estar xuntos. Ese é o fío conductor, non? Ti empatizas cos dous, porque ademais é moi fácil de empatizar, porque é unha experiencia moi humana. Ti, ao mellor, nunca rompiches unha perna e non sabes como é a dor de romper unha perna. Podes imaginala. Pero o amor en algún momento da vida experimentamos un amor platónico que sabemos que nunca conseguiremos, un amor que pensamos que en algún momento nunca vamos a chegar a ele, chegamos, experimentamos o duelo dunha ruptura, ás veces deixáronos e podemos sentir esa dor, outras veces deixamos e podemos sentir esa dor, logo como moi compartido humanamente, pero sentido individualmente, unha desas cousas. E, por certo, teño por aí un apunte de cando estaba a ler o Romance da Rosa, non borrei aí na pizarra, que non sei en que momento lín por aí,
que falar de amor é falar de morte, non? Porque esa cousa que todos experimentamos como sociedade, pero só podemos sentir individualmente. Estamos sós ante o amor e ante todo, e ante toda a experiencia da vida, aínda que sexan experiencias colectivas, só podemos describilo dende a nosa propia individualidade, cousa que é moi triste, moi terrible, e que nos debería facer sentir moi sós para despois poder sentir a calidez da compañía de alguén que transita o mesmo. Que bonito me quedou isto. Entón, estou un pouco hasta as narices de que viñan todas as teóricas feministas, digámoslo así, vamos xeralizar, pero moi a lo grande. E aquí entran as abolicionistas, as regularicionistas, as máis radicais TERF, as máis liberais, as máis socialcomunistas anarquistas, todas parece que están de acordo en que el amor romántico es malo. E eu digo vos, non é malo, non é malo ler esas novelas, non é malo querer un Mr. Darcy aínda que metera a pata, non é malo incluso, bueno, algo tipo moi gilipollas no libro, incluso en certos momentos quererlle ben a Heathcliff, non é malo querer ser unha princesita e a que rescatan de vez en cando, porque o máis normal do mundo como persoa humana pasando as merdas da vida é que nalgún momento digas, mira, non poido máis, necesito que alguén apareza por aí a cabalo e me viña a rescatar porque que agora mesmo non poido levantar cabeza. É un soño lexítimo humano que poden ter tanto homes como mulleres. Non é malo, non é malo. O que é malo é non ser realista. E mira, queridas, igual non vos decatástedes, pero as propostas de amor contemporáneo bonito, que se supón que sí que é romántico e ideal, pois tampouco o son. Tampouco o son porque tampouco é o ideal que unha parella fale unha coa outra con termos psicolóxicos como se estiveran totalmente todo o tempo en consulta e todo o tempo expresando verbalmente as necesidades psicolóxicas que sinten. A ver, tampouco funciona así. Tampouco funciona así, porque ao final, aínda así, moita xente acaba utilizando esa maneira de falar, esa maneira de comunicar, pois é que isto faime sentir mal así, entonces ti tes que ser así, ou é que entonces iso síntelo ti, pero non vai conmigo. Ao final acaba sendo igualmente un monte de merda, con palabras bonitas, pasadas por un filtro de ciencia. Pero probablemente sexas igual de fillo de puta ou filla de puta, con perdón das palabras, que Heathcliff en Cumbres Borrascosas, ou igual de tarado que o señor Rochester en Jane Eyre. En serio, merdas na vida facémolas todos. E dá igual se falas como o señor Rochester ou se falas como as acabaras de salir de 10 anos de terapia intensiva. Entonces, por favor, deixemos de pensar que o noso modelo de amor actual é moito mellor que o modelo de amor que se supón que herdamos do século XIX, que eu aínda non teño claro que modelo de amor herdamos, porque a maioría das novelas románticas son tremendo dramón, o sea, tremendo dramón, en fin, Werther, que é o icono da novela romántica e o icono tamén do amor romántico, acaba suicidándose. Aí está tamén esa fábula que non sei como de real foi, a Werthermanía si foi real, a xuventude alemana vestíase á maneira en que se vestía o Werther, era un momento de exaltación do sentimento en contraposición precisamente á época anterior, máis racionalista, máis de sentimento contido, máis de matemática do amor, como o mapa do amor que presentaba Madame de Staël, e toda esta cousa así tan barroca de ter un amor contido, o sea, eu teño o matrimonio, teño o meu amante, pero todo está separado, non me deixo levar polos sentimentos. Pasamos
totalmente o oposto, deixarme levar polo sentimento, exaltalo, porque a única maneira de coñecer a realidade puramente non é só a través da experiencia, da experimentación, do visual, senón tamén falta esa parte de realidade que son esas olas de sentimento que de vez en cando nos abraian e nos fascinan e nos moven e nos fan impulsivos, non? Esa é a idea do romanticismo, esa idea do amor romántico. É un amor que se sinte en todos os poros da pel e que acabas zarandeado por el. Non é ese amor contido ao que ti te pos ao servicio, de igual maneira que no Romance da Rosa, por exemplo, o protagonista fai unha cerimonia de vasallaxe, non, ao deus amor. Isto é diferente, isto non é decir eu establezo esta rutina de conquista racionalista, entregome a todas as obrigas que me dá este deus amor para chegar á miña conquista, senón que deixome invadir de todo ese sentimento e actúo levado por el, porque iso tamén é real. Forma parte da realidade, se o extirpas non estás a experimentar a realidade completamente. Esa é a idea. Esa é a idea. Entón, amor romántico, cando usamos esa palabra de amor romántico, a maioría das veces non nos estamos a referir a iso de exaltación, senón que nos estamos a referir a esa idea de ser unha princesita rescatada por un príncipe nunha torre. Entonces, claro, ata ese dende esa visión, sí, pode ser que non deberamos aspirar a iso, que hai que aspirar a ser a princesita que sale por si mesma da torre, pero mira, que ás veces non te apetece, que estás hasta o cu que non podes máis e necesitas unha axuda externa. Está ben tamén que as historias de fantasía reflexen eses desexos. Tampouco me quero meter eu en psicoanálise do conto, porque é tremendo terreo farragoso, haise que andar con moito coidado, pero a maioría de narracións, de historias que nos contamos, teñen de real o que é o reflexo do sentimento, o que é o reflexo da experiencia humana, e moitas veces acaba rematándose con algo que sabemos que na realidade non se vai a dar, pero no conto, na película ou na narración sí, porque é ese momento catárquico que vale, non o vamos a vivir na realidade, pero na nosa fantasía, no mundo de ensoños, sí, e non hai nada de malo niso. De feito, é sano. Eu digo e sosteño que é sano. Agora ben, xa o dixen e vou volver a repetilo, e perdón se me repito moito, as propostas de amor sano, comunicativo, que hoxe en día nos veñen dende a teoría tanto feminista como outras teorías que poida haber da filosofía, non deixa de ser unha idealización do que ten que ser unha relación amorosa nun mundo de merda. E isto xa o sabían no século XIII. Porque non sei se foi Jean de Meaux ou Guillaume de Lorris, un dos dous autores, é que non me acordo en que parte, se na primeira ou na segunda. Mesmo está escrito, non existe un amor puro e desinteresado, estos suecos coa súa teoría del amor non o deberon ler, non existe amor puro e desinteresado nun mundo material onde estamos cheos de necesidades tantos uns como outros. A ver, podemos espabilar que isto xa o sabía a xente no século XIII, por que seguimos actuando como se non o soubéramos? Ben, porque o idealismo é como un horizonte sempre ao que aspirar, cando chegamos sempre se desplaza, ou, mellor dito, nunca chegamos e sempre se acaba desplazando, entonces nunca vamos a estar contentos e dentro de 100 anos a xente estará a rir de nós pola nosa idea de amor, que non lle chamamos romántico, pero en realidade sí que é un amor romántico, no que proxectamos todos os nosos desexos ideais, que sigue ao final batendo contra a realidade de que todas as persoas somos un monte de merda, sí, todas as persoas somos un monte de merda. Lembrade que San Agustín,
un dos grandes pais da Igrexa, San Agustín, despois de vivir durante 10 anos con unha muller e ter un fillo con ela, mandouna á casa de seus pais para ir casar ben con unha cristiana buena. Pois, home, se ese é o culmen da santidade cristiana, pois non sei, a min que non me veñan dar leccións de amor, que deixou a tipa aí tirada. Vai a monte de merda San Agustín tamén. Xa está, vou ir ao inferno, acabamos de confirmalo. Non, é verdad, é verdad, é verdad, que monte de merda San Agustín. Outro monte de merda, Kierkegaard, que xa falamos algunha vez aquí. Non nos vamos a meter nesa tremenda toxiza, pero algún día teríamos que falar diso tamén. Entonces, eu quería falar realmente, fonme moito polas ramas filosóficas e literarias. Eu quería máis analizar un pouco que é este romanticismo pop de merda de los Bridgerton ou de telenovelas. Bueno, sabedes que a mía, eu son super fan dunha telenovela en concreto, que é Betty la Fea, que é o sumum do resumen catártico e moderno do que é unha historia de amor con moralexa final, con aprendizaxe final. E isto é algo de feito que non estou tampouco de acordo con análisis que vexo por aí, é que a xente ten un grado de análise do que ve e do que lé bastante baixo, ou igual son eu, que non analizo ben as cousas e dígome, son os outros os que están equivocados, non o sei. Sei que hai xente aí polo chat. Boas tardes, podedesme escribir. Podedes axudar a guiarme estes fíos de pensamentos que estou soltando así como un pouco a chou, pero creo que ten sentido. Bueno, na literatura, digamos, na literatura, na filosofía, hai un conto e hai un tipo de historia que ten moitísimo recorrido. Probablemente ten unha orixe previa a que vos vou a dar eu agora, pero digamos que a referencia máis inmediata, máis rápida e arquetípica é a de Eros e Psique, que se conta no Asno de Ouro. Xa falamos diso algunha vez. E é o prototipo de conto tipo Bela e Bestia, vale? A muller namora ou dase unha relación entre un lado feminino e un lado masculino que aparece sempre como unha bestia. Xabaril, serpe, ra ou monte de merda nas telenovelas, o típico mujeriego que despois se reforma. Hola, Sanego, sí, menudo temazo, vaya toxizado. Bueno, entonces ese é o esquema máis simple, básico, sen meternos a analizar outra serie de elementos. Por exemplo, aí tamén vin, pero isto non o vou a facer moi ás bravas, pero sería un tema para explorar tamén. Vin por aí que agora anda por aí a cantinela tamén de que igual que hai un camiño do heroe, hai un camiño da heroína, e toman como modelo precisamente os traballos que sí que ten que pasar para volver a reunirse co seu amor e ser aceptada pola súa sogra Afrodita e comer da ambrosía dos deuses, non? Vivir a súa apoteose. Pero ese é outro tema que podemos falar outro día, porque ese teño que miralo con calma. Pero o esquema básico, estou a falar de esquema básico, non me estou indo nin a simboloxía, nin a psicoanálise, nin a nada diso. Estou a falar dun esquema moi básico. O lado feminino e o lado masculino. O feminino representado, pois como si que a inocencia, a moi inocencia de feito, non? Porque sí que teñemos que contar o conto inteiro. Básicamente,
E sí que presume de ser moi guapa e mellor que Afrodita ou algo así, entón Afrodita enfádase e ordenalle a seu pai que a tire por un campo, por un acantilado e que sacrifique porque ofendeu á deusa, non? Entonces, bueno, pois non ten máis remedio, entón van sacrificala, pero nesto Eros, fillo de Afrodita, namórase dela, di, pero que verdade, que bonita, que non sei que, e nun arrebato aéreo leva volando aos seus palacios celestes e dille, e pasan as noites xuntos, pero el dille, non me podes ver, estaremos sempre a escuras e non podes ver a miña cara. Ti quédate por aí, fai as túas cousas de muller aí polo palacio, disfruta coas cousas estas celestiais, eu voume por aí de pendoneo todo o día e á noite cando volvo non se pode acender a luz. E entón, sí que recibe a visita de súas irmás e contalles isto. E súas irmás poñense así un pouco moscas, en plan de, cousa máis rara, e convencen así que para que ela acenda unha lámpada mentras está dormindo co seu amor, coa súa parella, con Eros, para ver como é o seu rostro, porque as irmás dicenlle, ai, imagínate que é moi feo este, ou que é un monstro, ou que está dormindo aí con un oso apestoso, supoño que sí que daríase conta, pero, bueno. En fin, polo que sexa, sí que falle caso ás irmás e rómpese o trato matrimonial, non? Entón, sí que cae a terra, non me acordo moi ben como é, rescatada por Pan aconsella, bueno, ao final acaba pasando unha serie de probas impostas por Afrodita, finalmente apiádanse dela, Eros volve a, a recoñecela como o seu amor, como a súa muller, e leva a comer entre os deuses, non? Esa é o resume moi resumido. Entón, máis básico que temos que ter en conta é esta idea de muller e inocencia, e unha inocencia ademais que fai que cometas o erro de fiarte máis do criterio de outros que do teu, e o amante que se presenta como a un monstro ou como un descoñecido, o que hai que coñecer, vale? Temos despois tamén as novelas de Beaumont, a novela de Beaumont A Bella e a Bestia, e, por suposto, todo o mundo coñecemos, non? A adaptación que fixo Disney. E sigue exactamente este esquema. Bueno, pois, este esquema vámolo ver en moitísimas outras cousas. Por certo, este tampouco é o único conto, porque xa que antes mencionamos a Kierkegaard en Temor e Temblor, analiza dúas historias para falar do que é o cabaleiro da fe, non? Unha delas é a de Abraham e Isaac, o sacrificio de Isaac, e outra delas, da que non vi moitos análisis, que tamén temos que deixar para outro día, é a de Agnese ou Agnes e o Tritón, que é un pouco unha historia parecida. Agnes, que está casada, un día, á beira dun lago, aparéceselle un tritón, el proponlle que se vaia con el aos palacios subacuáticos e ela, namoradísima, vaise aos palacios subacuáticos e dali a un tempo sinta a necesidade de volver á terra. Ela nunca máis vai a ser nin humana, nin terrestre, nin acuática, non? Sempre vai a vivir como dividida. Pero ese é outra análise. Pero aí temos outra vez este esquema básico de a muller representada como beleza, como inocencia, na de Agnese un pouco hastío do terrenal, non? Un pouco o desexo de outro tipo de vida que se lle presenta por medio acuático, non aéreo, e a parte masculina como a monstro. Claro, eu aquí sí que vou entrar un pouco no psicolóxico, porque eu persoalmente creo que estes contos sí que representan algo que está tamén moi presente na vida, no coñecemento erótico da muller, na vida erótica, pero non me entendades na que se fai, senón na que se vive mentalmente, porque ti como muller, sí ou sí, cando chegas á adolescencia, veste fronte a outros perigos.
E o perigo non é xa namorar ou un embarazo, é que nós vivimos nunha sociedade donde a taxa de mortandade materna durante o parto ou ao redor do parto descendeu moitísimo, pero séculos antes era un perigo real o embarazo. Era un perigo. O sea, para a muller tiña que traer unha nova vida significaba afrontar tamén o medo de traela, pero ela non quedar. E isto, as mulleres eran conscientes disto, a sociedade en conxunto era consciente disto. Hoxe en 2 ou 3 xeracións xa case o esquecimos. Non, porque aínda que se siguen dando casos, descendeu moitísimo a taxa. E isto é algo que me sorprende tamén moitísimo dos análisis que se fan sobre estos contos, dos análisis que se fai sobre certos símbolos, non, dentro das narrativas do amor romántico, incluso teóricas que son mulleres e non as lin nunca escribir sobre isto. Tamén é verdade que eu non estou aí moi metida en filosofía de correntes feministas de feito aburrenme un pouco bastante. Entonces, ao mellor sí que isto está escrito, ao mellor sí que isto está explorado. A min non chegou aos meus oídos. E de todas maneiras, podemos preguntarnos como é posible que non chegara aos nosos oídos isto que é tan de vital importancia para o desenvolvemento e a madurez dunha muller, transitar todos estes estados mentais, todas estas ideas tolas que se nos pasan na cabeza con respecto a iso, e, sen embargo, chegan outras cousas que non parecen afectarnos tanto, o sea, é algo que tiña que estar no mainstream, tendo en conta que levamos como un século xa de teoría feminista. Primeira ola, segunda ola, terceira ola, cuarta ola, feminismo posmoderno, de todo aí, non se fala socialmente, non existe este coloquio. Por qué? Porque vivimos nunha sociedade onde a clínica ocupa tanto que non o vemos xa como un problema e non o desenvolvemos. Non o sei. Vos poñedeme ideas aí polo chat, que se vos ocorre? Ou estou aí moi fora de onda, que pode ser tamén, non? Pode ser que este moi fora de onda. De feito, hoxe señora caótica son eu. De feito, hoxe, era por onde tamén tiña pensado comezar e non o fixen. Hai por aí unha polémica en Twitter, porque Elizabeth Duval escribiu o prólogo a Odiando a las mujeres, unha nova edición do odio ás mulleres de Andrea Dworkin. E, por exemplo, non lin a Andrea Dworkin, deume moita pereza no seu día, pero sí que sei que no feminismo mainstream, en todo o que nos chega e que nos bombardean desde todos os lados, as pancartas do 8M, todos os discursos políticos prefabricados que nin sequera son capaces de adaptar a teoría feminista ás problemáticas do propio país ou da propia rexión donde están a construir eses discursos, senón que simplemente leron a Butler, a Davis ou a Dworkin e plum, chántano aí no discurso como se acaera totalmente ao contexto estadounidense no galego, pero bueno, eso é outro tema. Sí que unha das teorías de Dworkin é abolicionista da pornografía, por exemplo, bueno, para poñervos un pouco en contexto de quen é Dworkin. E unha das súas teorías, e algo que vin repetir, que lles escoitei literalmente repetilo a persoas que son activamente feministas e tiven discusións privadas con estas persoas, de feito, é o de que toda relación heterosexual é unha relación de sometemento. Estou a falar xa non
de relación sentimental sostida no tempo, senón estou a falar de encontro na illa de Citerea, vale? E a min paréceme unha visión tan horrible, tan de verdade, isto sí que é unha visión tan horrible, tan misóxina do erotismo femenino, que me parece terrible que o feminismo en masa comprara esta idea, pero que ademais repiten xa como a loros e é imposible ter unha conversa sobre iso, porque ao final todo acaba en é que o patriarcado existe e atravésanos e tal. Bueno, vale, moi ben, pero combatamos cousas concretas, non un Goliat. O sea, é que ata Goliat tiña un sitio onde apuntarlle, sabes? Hai que buscar lugares concretos. Non isto de que ao final parece que é como un pandemonio que nos engloba e que non podemos vencer, tipo Matrix, é a nosa Matrix, pois dame unha solución, ou se non me vas dar unha solución, aparte cala boca. Dígocho así, sinceramente. Vale, xa sabemos, é el patriarcado. Vamos a arreglar cousas concretas. Pancarta concreta. Boas tardes, Islax. Bueno, entonces, Dorking, pareceme increíble que isto chegara ao mainstream, que a xente que ademais o comprara así porque sí, e que non sei a onde quería chegar eu, porque vos empecé a falar de Dorking e o tema de que toda relación heterosexual é unha relación de sometemento, pero xa vos digo eu, señoras, mulleres, empodérense, non pensen estas cousas, hai un poder dentro de nós, igual que hai un poder dentro dos homes, entregado a Eros, a Venus e a Afrodita. E se compramos a idea de que sempre vai a ser unha relación de sometemento, nunca estaremos libres. Así que non veña ningunha santurrona do feminismo dicirme a min se estou sometida ou non ou como me someto. Non, señora, eu non lle vou comprar o do lesbianismo político, por exemplo. Que opinas da concentración de hoxe en Compos que era só de mulleres? Pois que é tremenda merda. Non podemos pasar o ano falando de que os homes teñen que ser os nosos aliados e despois que chegue o día e que só esteñan aí as mulleres. Vamos a reivindicar dereitos laborais de todos. Perdón, vamos a reivindicar dereitos laborais das mulleres. Porque a liberdade das mulleres e que elas acaden dereitos laborais xustos tamén compete aos homes, aos seus pais, aos seus maridos, e aos seus xefes, e aos seus empregadores, que as quererán ter contentas, darlles condicións xustas. Teñen que estar todos temos que estar no debate social, non podemos excluir a ninguén, porque todos vivimos interrelacionados, non existe tal cousa como a esfera das mulleres e a esfera dos homes, e se alguén pensa que é así, igual está a ser un pouco misóxino, porque se algo si se deu no pasado é a consideración de que as cousas de mulleres son as cousas de mulleres e as cousas da humanidade son as cousas da humanidade, pero as das mulleres non están na sala das mulleres, sabes? Vamos falar do resto, así non. Se todas somos, se a idea do feminismo é acalar a igualdade da muller como suxeito político, entonces temos que estar aí debatindo todas as cousas a nivel de calquera outro suxeito político, porque conformamos parte da sociedade e somos importante na interactuación co resto dos outros suxeitos políticos. Vamos, que temos que deixar de vernos como nunha burbulla aparte onde falar das nosas cousas aparte, porque iso é tremenda mierda. Eso. Non sei quen convocou iso, pero sí que me pareceu un chisco mal. Sí, e de feito, bueno, a miña parella sabedes que é de Francia e a René chamalle moitísimo a atención que as marchas do 8M sexan moi excluíntes cos homes, porque para el as marchas do 8 de marzo en Francia, sabedes que Francia tivo un movimento, bueno, non sei, non é un movimento perfecto. Tivo un movimento obreiro moi importante, el sindicalista moi importante, e as marchas
do 8M, do Día da Muller, son marchas familiares, van as familias, as mamás, cos nenos e os papás. E aquí non. É que se pasamos o ano dicindo que os dereitos das mulleres importan a nivel social porque implican relacións sociais con tamén cos varóns, cos fillos, cos pais, con todo, porque formamos parte da sociedade, non podemos excluílo, nin ten que estar. Digo eu, pero igual estou moi tola. Eu a última vez que dixen isto chamaronme como mínimo fascista e de aí para arriba. Pintáronme, bueno, entonces, pero eu non estaba a falar disto, fume polas ramas. Eu estaba a falar de que basta xa de criticar o amor romántico. O amor romántico mola, o amor romántico dache entretemento, o amor romántico escríbeche unha novela. A mí non me interesa o que me escriban unha novela de amor santurrón. Isto creo que lle escoitei a Isabel Allende. Sí, Isabel Allende, nunha entrevista, probablemente tamén o diría calquer outro, a parte de Isabel Allende, pero eu escoitei a ela, é que a ti non che interesan os protagonistas santurróns, que fan todo correcto, a ti interesa o zoquete que mete a pata, porque senón non tes historia que contar. E está ben soñar, está ben proxectarse, e volvendo ao tema A Bela e a Bestia, que agora xa vos contei o de Eros e Psique, vouvos a contar e a torturar un pouquiño con Betty la Fea. Betty la Fea, e ademais porque nunha entrevista a Gaitán morreu, non sei, non me lembro en que ano. Fernando Gaitán foi o guionista desa telenovela. Levoulle varios intentos conseguir unha telenovela así perfecta, pero creo que o conseguiu. E el decía que hai que ter claro que nunha narración a que sexa, neste caso unha telenovela, a muller vese reflexada na protagonista femenina e o home no masculino. Pero sobre todo o que interesa, porque o público é porcentualmente, maioritariamente feminino, é sobre todo que elas se vexan reflexadas na protagonista feminina e que o galán sexa algo que elas na fantasía tamén aspiran. E todos os seres humanos temos estas fantasías. Non me digades que os homes non, porque levan escribindo poemas, noveliñas, dramas e películas non sei cantos séculos. Entonces non me veñades con que non, Sí, isto é cosa humana e universal. Entón, que pasa en Betty la Fea? Pois que a premisa parece que está invertida. Temos o lado feminino que presenta unha pinta non desexable, en plan, é feiña. E temos o protagonista masculino que parece que é a parte bela, non? Desto que nos van a propoñer na narración. Porque é un home de éxito, xove, viste ben, ten cartos, tan empoderado, xefe de empresa, bueno, a ver, el ideal, non? Sen embargo, debaixo desa capa, que é o que vemos, temos unha inversión de carácteres. Inversión de carácteres non. Realmente temos o esquema original. Ela, coa súa inocencia, e el, como a monstro perverso. O galán que se trajina a todas, con perdón, que engana a súa prometida e que tamén vai a enganar á protagonista. E ao final é el quen ten que pasar todas as probas para ser outra vez digno de amor da protagonista. Que esta é outra cousa que está presente na Bela e na Bestia, do que poucas veces se fala, e é unha das cousas polas que me chirrían moitos análisis sobre contos, e cando se meten sobre este conto, cando se meten sobre calquera outro conto, calquera outra historia onde se fala de, digamos, amor romántico. É o de que omiten a parte de que o príncipe só é desexable cando é un ser civilizado. A Bela non se casa coa bestia. Digo, a bestia non deixa de ser bestia hasta que esta é a moralexa do conto. A bestia, porque todo o mundo olvida, era un príncipe e era un soberbio e portábase mal con todo o mundo. Así que a bruxa
hai unha bruxa que aparece por aí pedindo hospedaxe, non? E el bota e trata aí mal, entón ela dille, ahora veraste por fora tal e como es por dentro. E a única maneira de resarcirte diso é un bico de amor verdadeiro. E como se consigue o bico de amor verdadeiro? Pois volvendo a ser un ser civilizado, deixando de ser un monstro, un xabaril apestoso, sabes? Esa é unha das moralexas dese conto. Sempre se di que a novela de Beaumont se escribiu realmente deben ter algo de razón para nunha época de matrimonios concertados, non? Entonces, tamén hai unha aprendizaxe para a rapaza que ve ao seu marido pois, como o terrible monstro, non? Que tes que aprender a velo tamén como o príncipe bonito, pero tamén hai unha indicación de, home, non sexas un besta brava, sabes? Se queres que todo se dé ben e en armonía, tes que ser un ser civilizado, non un animal. Esa é unha das ideas. Estou moi en contra das análisis tan basiconas que se fan destas ideas. O romanticismo segue existindo, é dicir, o amor romántico non morreu, nin morrerá nunca, poñeremoslle outros nomes, deixaremos de chamarlle amor romántico, chamaremoslle de outra maneira, pero seguirá sendo a construcción dun ideal e non vamos poder escapar diso nunca. E hoxe en día, que isto tamén vivimos en tremenda bipolaridade social. Temos, por un lado, esta idea de contra o amor romántico e, por outro, temos Amazon petado de noveluchas supostamente erótico-románticas ou soft porn, que poderíamos chamar, tipo los Bridgerton, tipo Meghan Maxwell, vin unha peli baseada nun libro dela polas risas e quedo espantada das cousas que pasan nese libro. E claro, se esas cousas as escribira un home, estaríanlle a chamar misóxino, abusador e de todo. Sin embargo, escribiu unha muller, entonces non hai problema. A todas as atrocidades sexuais que aparecen nese libro, non pasa nada, é a liberdade da muller, escribindo temas de fantasía, non sei que, non se lé, pero non se juzga. A mí, pois non me parece. Non me parece porque atrocidade é atrocidade. Xuro vos por Deus que libros deses debían estar prohibidos, que anda toda a xente charada con que se o acceso a páxinas X é malísimo para os adolescentes e tal, pero ninguén está a decir que o contido a novela de mierda debería estar máis reguladiño, a verdade. Tampouco hai de que espantarse, que nosas nais criáronse lendo novelas como as Highlanders, sabedes, a típica novela esta de señor escocés super macho. Está aí. Sempre vai a estar e prohibilo non é o camiño. Nas dous ámbitos, de que sempre tendemos a falar máis do visual, pero, sen embargo, na escrita temos unha cantidade de historias rarísimas, nas que ninguén está a poñer o foco, e, sen embargo, son as historias máis lidas. Son fáciles, adictivas porque teñen picardía, sácanche un porrón de libros seguidos porque son novelas que non fai falta construir moitos personaxes e danlle rienda suelta a fantasías tamén extremas. Pero ninguén di nada diso. Porque como ler tense por algo culto, aínda que leas merda, pois claro. Entón, volvendo, levo eu aquí unha hora falando de non se sabe ben que, pero hai algo que me queda por dicir. A ver se o recupero, porque veuseme á cabeza e foiseme xa. Vera, necesito un minuto de reflexión. Necesito un minuto de reflexión. Se non me acordo que era.
Era algo tamén sobre o romántico, sobre o amor, obviamente, pero non me acordo que. Se fue. Pois non o sei. Bueno, a ver, polo chat, que non estades nada animados. Podedes agora facer comentarios e preguntas. Sinto se me puxen antes moi pasional co das manifas de mulleres, de excluíntes. Em, no, en serio, non o sei, é que iba a dicir algo importante. Tan importante non sería se me foi da cabeza, non vos parece? Tan importante non será. Tan importante non será. Era todo isto que iba a falar eu do amor romántico, que me quedaba? Ai, bueno, outro temazo, as novelas coreanas. As turcas non sei, que non as vin, pero as novelas coreanas que, se as analizamos en profundidade ou sen profundidade, é bastante triste a mensaxe en xeral, porque se consideramos que iso é que os amores que se representan aí son ideais de amor, basicamente, as pobres mulleres coreanas o que queren é alguén que coide delas, que lles faga infusións cando están enfermas. O sea, a máxima expresión do amor. É esa. Que dis ti, entonces que clase de sociedade vivirán? Porque de feito a sociedade coreana non se parece en nada ao que se reflexa nos doramas. E de feito vin por aí teorías de que en realidade os doramas están construídos moi psicolóxicamente para explicarlle á xente como expresar sentimentos porque son un pouco robóticos. Non sei canto de verdade hai niso. Sí, non sei canto de verdade hai nisto. Pero bueno, en definitiva, que non é pecado que che guste Poldark, non é pecado que che gusten ler novelas románticas, como dende clásicas como Jane Eyre a home, como Agua para chocolate, tremenda historia de amor. Ai, eso era o que iba a dicir, xa se me veu á cabeza. Entonces, esa discusión que houbo durante estes meses antes de que salira Cumes Curutos Treboentos ou Cumes Borrascosas, eh, non é unha historia de amor, home, sí, é unha historia de amor. Como Agua para o chocolate é unha historia de amor? Sí, é unha historia de amor. É unha historia de amor. Con personaxes de merda, sí, pero é unha historia de amor. O sea, os personaxes están a sentir amor un por outro. Heathcliff, Heathcliff por Cathy están a sentir amor. Vale, igual é un amor moi calenturiento, ou igual é un amor un pouco raro, pero é o que eles sinten que é amor. O sea, para que algo sexa unha historia de amor ou non depende de que o final sexa feliz ou non sexa feliz, ou de que se fagan miseria un ao outro, depende de que están a contar a historia de dúas persoas que teñen un vínculo amoroso. Entonces sí, é unha historia de amor. Agora, que os personaxes sexan un monte de merda, esa é outra historia. Esa é outra historia. Como Agua para chocolate, por exemplo, nunca o entendín a Tita, por que te quedaches, fuxe, vaite de aquí, afástate desta merda. No, e aún así se quedó. Entonces, claro, que é unha historia de amor, e que é unha historia de amor romántico. Pois é unha historia de amor con drama, ten que haber dramas, non hai drama, non hai primeiro non hai narración que contar. Se non hai unha exaltación sentimental, pois estásme a contar
xente que transita o mundo, pero como o sinte, como transita ese mundo, por que fai que esa historia vaya a algo? Cal é o interese? E de amor está todo escrito, pero aínda seguimos escribindo máis, e sempre nos seguirá atraendo. E creo que ata aquí, todo o que podía dicir, agora sí. Pero vamos, que unha historia de amor, aínda que os personaxes sexan uns personaxes de merda onde se acaban maltratando uns a outros, siga sendo unha historia de amor. Un amor non de moita calidade, pero de amor sí. É que claro, non se pode viaxar sempre lixeiramente á illa de Citerea e volver sen bágoas nos ollos. Que bonito me quedou isto, por favor. E se non fixera este chascarrillo chistoso ao final, aínda me quedaba máis bonito para pechar o directo. Bueno, a ver, xente que estades aquí, facédeme comentarios, é o momento de preguntar cousas, é o momento de dicir cousas, é o momento de dicir, pois mira, non estou de acordo contigo, e o amor romántico é unha puta merda e hai que acabar con esa idea. Moi ben, estou de acordo, pero esa idea resurxirá das súas augas ou das súas cinzas, porque o amor vai de lume non de auga, rexurdirá, virá con outro nombre e seguirá facendo destrozos. Non podemos escapar. Non podemos escapar. A natureza fíxenos así, atraéndonos uns aos outros. Xa o decían no século XIII, o romance da rosa, a Biblia do amor, tedes que lelo. Isto é unha maravilla. E, por certo, sabedes por que lin o romance da rosa? Porque non sei se foi a Amelia Valcárcel ou a outra destas feministas así. Ai, non me vai saír. Linlles non, viralles unha conferencia onde viñan a aseverar que no romance da rosa se xustificaba o maltrato marital. Poñían unha das miniaturas que ilustra esa pasaxe precisamente, que é un home arrastrando os pelos a unha muller. E xin eu, será que está iso así escrito no século XIII aí no romance, que escribiron iso? Pois non escribiron iso, non, nada que ver. O sea, esa pasaxe non ten nada que ver. De feito, é unha pasaxe contra o maltrato dentro do matrimonio. Vale, non é moi radical, sempre di que, bueno, que os veciños considerarán que os dous se comportan como uns tolos e que despois vamos a falar de que esa muller é moi descocada, que ese home é moi celoso e fala mal contra os homes celosos e fala mal contra as mulleres descocadas e en ningún momento xustifica que un bata no outro. Entón, o meu desencanto con todas estas señoras é moi grande, porque non fai falta mentir. Non fai falta mentir. Outra mentira na que escachei. Falan moi ben de las gratitudes. Teñolle ganas. Non sei cal é. Vou a buscala. De Delfín de Vigán. Outra cousa de feito tamén na que me decepcionaron moitísimo estas feministas de renome en España foi nunha análise que lles vin de Chrétien de Troyes e o seu Percival. Porque supostamente Percival, ao principio da novela, toma pola forza a unha dama. Pero ao final da novela, e hai que lela toda, resulta que non tomara pola forza a esa dama. Simplemente rouboulle un bico. Que ben non está. Ois, ben non está. Non vamos a xustificar o Percival, que tamén era un crío que acababa de salir de debaixo das faldas de súa nai e iba por aí polo mundo e non sabía conterse, aínda non aprendera, porque o Percival hai que lelo
tamén en clave simbólica, non? Ou as escenas que están a pasar non pasan, o autor non as pon aí cunha intención de retratar, de facer un retrato da realidade, nin facer unha exaltación romántica. Está a fabular, estános a transmitir unha aprendizaxe, non? Entonces, a idea é que Percival acaba de botarse ao mundo e non se controla. E sí que é verdade que magistralmente Chrétien de Troyes non deixa claro que fai el con aquela dama. Les que lle rouba un bico e entendes algo máis, porque ela sintio como un gran agravio e pareceme normal. Pero ao final, Percival vólvese encontrar con esa dama que leva unha camisa destrozada, hecha de mierda, e os pelos mal e tal, e parece que lle bateron. E vai con un cabaleiro. E ese cabaleiro é supostamente a súa parella. E Percival interactúa con eles, non? E ela cóntalle que dende que o seu cabaleiro volveu e soubo que Percival lle roubou ese bico, non lle deixou cambiarse de camisa e bate nela todos os días porque está morto de celos. Entón Percival, que lle parece que tremendo agravio lle fixeron á dama, bátese en duelo con ese cabaleiro. Cal é a mensaxe aí? Pois que non hai que ser un monte de merda celoso, que hai que escoitar o que che están a dicir e non deixarte levar pola ira. E por outro lado, Percival ten que, en certa maneira, resarcir á dama dese agravio, que claro, a maneira é, pois, loitar contra o outro, non é liberala. A ver, é unha novela caballeresca en clave simbólica, que lle queres? Pero en ningún momento o Percival é tal e como propoñían estas autoras, non? As que lles escoitei a conferencia. E ata aí, quero dicir, hai tantos análises tan superficiais e tantos análises no que exprofesamente creo que chegan a mentir algunhas persoas, que me dá moita carraxe, porque eu poido, a ver, eu podo equivocarme, eu podo, pois antes que vos falei de Dorkin, eu non lin a Dorkin ao pé da letra, e poido me equivocar, e poido estarla tomando moi polo lado malo, porque o que me chegou a min dela é de xente que tomou unha frase moi ao pé da letra e que vive moi encasillada nesa idea, e poido vos estar transmitir mal, non? Pero non vos estou a mentir deliberadamente. Pero unha persoa que ves que supostamente leu o Percival, igual non o leu, igual como a min, simplemente leu esa pasaxe e dixo, non leo máis. E aí quedou a súa lectura, non o sei. Pero hai esa sensación de que se minte exprofeso, de que se retorce a realidade ao que quere que contes. Porque dis, total, quen se vai a ler o Romance da Rosa? Ou quen se vai a ler o Percival? Ou acordarse de cando leu o Percival ou analizalo? Digo isto e punto porque queda ben. E pareceme mal, pareceme unha deshonestidade tremenda, porque ademais son persoas de autoridade donde cando as escoitas ou les, directamente depositaches confianza aí, no que che van a dicir. É algo que facemos continuamente, cando lemos autores ou cando lemos algo que pensamos que encaixa dentro do ideolóxico ou que o está a transmitir unha persoa que supostamente lle dedicou máis tempo que a ti a investigalo e a reflexionalo, estás a depositarlle parte da túa confianza, porque estar lendo continuamente desconfiando é moi cansado. Entonces, como lector, sempre faz iso. Tamén nunha narración de amor romántico, non? Non estás analizando todo o tempo o comportamento malo ou bo dos personaxes, simplemente estás aí como un espectador, estás aí como un deus omnisciente, que o sabes todo, ou non, a ver, depende de como sexa o narrador, pero estás aí como un observador e implícaste.
Non podes estar sobreanalizando todo o tempo todo o que che están a contar. Home, hai cousas que se ven claras. Sigo dicindo que Heathcliff é un monte de merda e a Katy tamén. Pero delegas un pouco, é unha cousa que Nabokov sabía magistralmente cando escribiu Lolita. Sabía e por iso escribiu dende o punto de vista de Humbert Humbert. Para que te sintas mal cando te sintes empatizar con Humbert. Sabes? E ademais Lolita está escrita, a min eu cando lín Lolita, eu era moi nova, non cheguei a todos os matices. Pero Lolita érame moi desagradable, a personaxe de Lolita. Nabokov sabía iso cando escribiu esa novela, era a súa intención. Estaba a criticar, de feito, a pederastia en Estados Unidos, pero non escolleu contalo dende o punto de vista dramático de Lolita, escolleu contalo dende o punto de vista de Humbert Humbert. E aínda así, hai algo moi políticamente incorrecto que nunca leo sobre Lolita, e non sei se me atrevo a decilo en voz alta, pero hai un tema tamén aí que se toca e que poucas veces se analiza, e é o feito de que Lolita sabe que atrae e que se sinte atraída, non estou a falar de Humbert, pero ese despertar feminino non manexado. Eso é algo que deberíamos tamén poder explorar libremente. Eu non coñezo de verdad. Poñédemo no chat ou poñédemo en comentarios, decídeme, tes que ler isto ou tes que ver isto ou tal. Non coñezo novelas de crecemento que me chamen nese aspecto. De o primeiro amor, pero ese despertar, ese saber que de repente hai miradas sobre ti. Todas as mulleres pasamos por iso, pero ninguén nos ensinou a manexalo, nin a entendelo, simplemente nos din que está mal, que te tes que sentir mal, que todo mal, todo mal, todo mal, con cousas que acontecen ao ser humano porque simplemente somos seres humanos. E a estas alturas, con tantos séculos non, pero tantos anos de feminismo, teoría feminista e filosofía, creo que é un campo pouco explorado. A nivel artístico incluso. Hai que probablemente estarán as galerías de arte cheas de artistas feministas e femininas que fan non sei cuantas cosas sobre a menstruación e sobre o que é ser muller con 4 trapos e dúas mierdas máis que naide entende que se queda aí nas galerías. Pero que é a exploración intensiva dese tema a nivel artístico e a todos os públicos, non sei ata que punto está aí. É algo que de verdade gustaríame ler. E non estou a falar de Las edades de Lulú, non estou a falar diso, vale? Porque tamén é algo que decepcionoume moito no seu día, Las edades de Lulú. Bueno, ahora sí, ata aquí. Xa non me meto máis nin en toxizas, nin en campos de berenxenas, nin en campos de silvas, nin en ningún outro lado. Deixemos os toxos as noites de xeadas para botar piropos. Bueno, en fin, ata aquí o directo. Espero que vos gustara. Estades aínda a tempo de escribir polos comentarios. Se queredes preguntar algo, comentar algo, deixo aquí como 3 minutos así de liberdade. Se non, pois nada, pois nos comentarios en YouTube, que isto vou a subir a YouTube, ou polas nosas redes sociais, Instagram e Twitter. Vou anotar o de las gratitudes, aunque teño moitas cousas pendentes de ler, E de feito, últimamente xa non sei o que é ler por ocio, por decir,
vou a ler unha novela para entreterme. Eu aquí que vos estou a defender novelas de amor romántico. Non sei, últimamente levo unha temporada moi longa que me sinto mal se non leo algo do que sei que vou aprender ou tirar para investigar algo. É como, en certa maneira, agobiante, pero claro, cando me poño a ler algo polo mero pracer de ler, abúrrome enseguida. E cando me poño a ler así cousas máis pesadas, dúrmome, porque xa veño reventadísima e cansada e xa non me dá o cerebro para máis, entonces acabo vendo dramas coreanos. Ou a cuarta temporada de Los Brillantes, que sí, me la tragueina, me la traguei. Tremenda, por certo, todo hai que dicilo, a serie bazofia pura, pero ten moito potencial. Se alguén o escribira ben e non o fixera en 8 capítulos, podíamos ter unha serie de 2 temporadas con moita intensidade e con personaxes ben, pero todo mal. Hai unha degradación, hai tremenda degradación na maneira de adaptar guións nas plataformas. Imagino que porque hai que sacar moitísimo contido todo o tempo, non? Entonces iso provoca obviamente unha degradación creativa. Non o sei, vos diredes. E se non, pois nada, vamos pechando o directo. Seguides a tempo de seguir escribindo, bueno, podedes propoñerme tema para as bravas. Deixovos propoñer. Non me dentro do que son as humanidades, Eu física cuántica, non. Bioloxía molecular tampouco, bioloxía básica pouco, esas non, humanidades. Humanidades con moderación, porque tampouco me vou poñer eu aquí a traducir sánscrito. Xa traducir latín xa me costa. Ai. Bueno, vémonos. Thank you.